Bos días. Bos días, prego... A ver, prego silencio na sala, por favor. Imos comenzar o pleno ordinario do mes de novembro e anunciar que ás 12 faremos un parón de, como que irades, 25 minutos, media hora para un acto de Lalín diverso e despois, se non temos rematado o pleno, que normalmente non o temos rematado, pois volveremos ao pleno, vale? Supoño que non hai ningún problema con isto, aínda que entendo que está dentro das miñas competencias, pero... Sí, diga. Non que se pare o pleno ás 12, senón que se pare no punto anterior ás 12. Bueno, evidentemente non vamos a parar en mitad dun punto, claro. Unha moción, eu non quero que se corten as mocións. No, pero hasta aí eu creo que era evidente, non? O que estou dicindo. No entorno das 12, de acordo? Parecelles ben o tempo... Señor Crespo, parecelle ben o tempo de duración do parón? De media hora, sí? Vale. Comenzamos, señor secretario, ten a palabra. Bos días. A orden do día da convocatoria desta sesión ordinaria do pleno de hoxe, que é día 30 de novembro de 2018, venres. No primeiro punto de aprobación se procede das actas que corresponden á sesión extraordinaria do día 17 de outubro, a sesión ordinaria do día 29 e a sesión extraordinaria urxente do día 2 de novembro de 2018. Observacións? Adiante. Bos días, sí. Na acta número 12 do 29 de outubro, precisar dous detalles. Na páxina 20, na intervención de don Fidel García, transcribe si non tiña definitivo é un servicio esencial no que se pode poñer por, supoño que será poñer por, pero non continúa a intervención do interventor. E despois na páxina 21 debe corrixir o meu segundo apellido, que non é González, que é Fernández. Sí, é verdade, é verdade. O resto nada máis que decir. Gracias. Bueno, en cuanto ao primeiro punto, non sei se é que non se oíu o que pasou aí, pero bueno, miraremos e escutaremos outra vez. Bueno, con eses pequenos cambios votamos as actas, non? Sí. Votos a favor. Unanimidade. Unanimidade. Seguinte punto. Punto número 2. Dación de conta da relación de decretos que dictou a Alcaldía dende a data da anterior convocatoria da sesión plenaria ata a data da convocatoria desta sesión, que foi o martes. Teñen copia, forman parte do expediente, e se non o teñen, poderos ter en aquel momento. Quedan enterados. Punto número 3. Expediente, dación de conta dos informes de morosidade, período medio de pago correspondentes ao terceiro trimestre de 2018, tanto do Concello como do Padroado. En cuanto ao Concello, o PMP son 17 días con 92, en cuanto ao Padroado son 39 con 68 días, o PMP. Seguinte punto. Punto número 4. Dación de conta... Mire, disculpe, podemos intervir nesa dación de contas? Teóricamente non, pero non lle vou negar a palabra, claro. Digo teóricamente non, pero non lle vou negar a palabra, claro. Vale. Bueno, pois, eu, se me permite... Brevemente, por favor. Sí, agradecerlle que nos deixe intervir. Sí que nos gustaría que se nos podía dar ao Goberno algunha explicación referente a estes informes que aparecen tanto na morosidade do Concello como no do Padroado. Chámanos a atención que o informe de tesorería sobre a morosidade do Concello é casi unha copia do que estaba pasando no segundo trimestre, no que vostedes presentan no mes de setembro. Constan máis ou menos as mesmas facturas fora de pago. Chámanos a atención a referencia que fai no informe a señora Tesoureira, a referencia que fai sobre un decreto sobre a elaboración de estudio e modificación da RPT. Non sei se nos poden dar algunha aclaración sobre iso. Non está o interventor, non sei se Tere queres dicir algo.
Esas facturas foron devoltas porque faltan informes pertinentes, entonces para que non sigan restando no... Entonces, con informe do interventor e unha proposta foron devoltas. Ben, eu creo que xa está, José Antonio, digo porque... Non, e despois, bueno, tamén quería... Por favor, veña. Vale. Gracias. Seguinte punto. En todo caso, se necesitan algún tipo de información ao marxe do pleno, comprometémonos a facilitar na medida que necesiten, de acordo? Punto número Entre outras 4. cousas, porque se a piden tamén teñen dereito a tela, pero quer dizer que non hai... Vale. Punto número 4, dación de conta da solicitud de subvención ao Obeiro da liña 2 do Plan do Concello 2018-2019 a Nobreda 2018 para a actuación programa de retiro de la LIN. Normalmente fanse as peticións por medio de decreto. Este foi a Xunta de Goberno e como posteriormente hai que acreditar diante da Diputación Provincial que deuse conta ao Concello Pleno, por eso ven agora. Quedan enterados. Punto número 5. Expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos número 23/2018. Ten a palabra a señora concelleira. Bueno, pois estas son as facturas que en aplicación da base 15 teñen que vir a recoñecemento extrajudicial de pleno, decir que hai crédito para proceder a pagalas, que o traballo foi encargado, que se fixo o traballo ou se suministrou o material según os casos e que todas as facturas están conformadas por un técnico e por un político. Alguna intervención? Sí, a ver, sobre este tema reiterado en todos os plenos desde fai casi seis meses estamos vendo, bueno, de que a día de hoxe vostedes levan máis de 60.000 euros en facturas reparadas, é dicir, sobre 13.000 en este pleno, en outubro 5.400, en setembro 24.000 e en agosto 30.000, sin ir para atrás. Nos entendemos, e xa lle dixemos en outros plenos, de que a xestión do Concello pode ser complexa, pero vostedes deberían adoptar algún tipo de medida para que isto non se veña dando pleno tras pleno. É dicir, vemos que son sempre os mesmos conceptos, medicamentos, contenedores de residuos, produtos para a piscina, suministros, son gastos que o Concello ten que acometer, pero que a nivel de recomendación de intervención vostedes deberían poñer as medidas necesarias para que isto non chegue pleno tras pleno. É certo que as facturas veñen conformadas por o técnico e por o político. Tamén nos chama a atención de que as facturas que chegan ao padroado cultural non veñen conformadas por técnicos, e somos os mesmos, é dicir, a corporación é a mesma, aunque non estemos todos ali. Nós, desde o grupo da oposición do Partido Popular, o que lle queremos solicitamos xa en plenos anteriores que medidas vostedes estaban tomando para que isto non sucedese. Seguimos sin ter ningún tipo de explicación. Creo que pola nosa parte son máis xa de eso, creo que son 6 meses vendo que vostedes non fan ninguna medida, non toman ninguna medida, non sabemos se hai procedementos para subsanar estes reparos. Entonces, nós o que lle anunciamos é que, salvo que ustedes tomen algún tipo de medida para que isto non siga sucedendo, nós a partir do seguinte pleno vamos votar en contra de todas as facturas que cheguen reparadas. Creo que en 6 meses que levamos con este tema son máis que suficientes para que o Goberno tome as medidas que a intervención lle requeriu no seu momento. Gracias. Moi ben, procedemos a votar. Non, xa o pillei. Votos a favor? 10. En contra, abstención, Grupo Popular. Queda aprobado entonces. Punto número 6. Expediente de bonificación da taxa de orizo do trimestre número 4 do ano 2018.
parecer? Nada, trátase de aplicar as tarifas recollidas no artigo 5, en este caso para familias con escasos recursos, cumplen os requisitos, como así o di un informe técnico, e entonces traíse para aprobar a aplicación deste artigo. Algún comentario? Entendo que non. Procede a votación desto? Sí, sí, claro. Votos a favor? Unanimidade. Unanimidade. Seguinte punto, por favor. Punto número 7. Expediente de modificación dos estatutos da Mancomunidade de Terras de Deza para adaptarse á Lei de Racionalización e Sostibilidade da Administración Local. Bueno, é unha cuestión meramente técnica que xa foi aprobada polo Pleno da Mancomunidade, estuvo en exposición pública e agora ten os informes da Diputación, da Xunta, todos os informes pertinentes e agora ten que vir a Pleno para ser ratificado este acordo nos plenos de cada concello que conforman a Mancomunidade. Alguna intervención? Procedemos á votación. Perdón? Vale. Procedemos á votación. Votos a favor? Unanimidade. Seguinte punto. Punto número 8. Comparecencia do Concelleiro de Comercio, Emprego e Réximen Interno en relación á póliza asinada coa aseguradora Mafre, aprobada polo Pleno da Corporación do día 29 de 10 de 2018. Ten a palabra o concelleiro. Bos días a todos. Comparezo hoxe ante este pleno para pedir disculpas públicamente por un erro formal que, sen ningunha mala intención ni mala fe, me levou a votar a favor da aprobación dunha factura no Xunta de Goberno do pasado 18 de decembro. En calquera caso, en relación con este asunto, gustaríame tamén aclarar algunha das circunstancias que, de maneira absolutamente involuntaria, me levaron a cometer ese erro formal. Punto 1. O contrato polo que hoxe comparezo formalizouse despois dun proceso público e aberto. A ese concurso só se presentou unha empresa que, tras a correspondente valoración técnica, resultou adxudicataria con todas as garantías e controis administrativos. Punto 2. Este contrato foi adxudicado á empresa para que eu presto os servicios como traballador autónomo. Foi en novembro do ano 2016, polo tanto, case un ano antes de que eu fose concelleiro. Non formaba parte da corporación municipal, vivía e vivo do meu traballo, non da política. O feito de formar parte dunha lista electoral ou dun partido político non me impedía naquel momento poder traballar con ningunha administración pública. Punto 3. Antes de ser concelleiro e como traballador autónomo, en nome da empresa a que represento, presentei ofertas a outros procesos de contratación no Concello de Lalín, no que gañaron outras compañías, outras empresas. Se existise ese trato de favor, supoño que agora mesmo tería máis contratos neste Concello, o cal non é o caso. Punto 4. Xa sendo concelleiro, o 18 de decembre do ano pasado, aprobouse en Xunta de Goberno unha das facturas relacionadas con esa póliza. Aprobouse unha factura, non a contratación dun contrato, que xa era previa á miña entrada como concelleiro. Esa factura, en calquera caso, xa era unha obriga recoñecida e fiscalizada polo Concello de maneira previa ao meu ingreso no Goberno, e a que, polo tanto, a Administración estaba obrigada a facer fronte. Punto 5. O meu voto en ningún momento foi decisivo para a súa aprobación. A Xunta de Goberno está composta por 7 concelleiros. Todos eles votaron a favor de aprobar esta factura. A miña posible abstención tampouco tería variado en nada o resultado desa votación. Punto 6. Esa factura non se vota tamén de forma individual. Forma parte dun expediente no que se incluían un total de 86 facturas. Ese expediente, ademais, foi a Xunta de Goberno por urxencia, o cal limita as miñas posibilidades de analizalo de maneira previa, sobre todo cando un é autónomo e non ten dedicación á política. Punto 7. Na miña declaración de bens, coincidindo coa miña entrada na corporación, consta que son axente de seguros. En ningún momento se me advirtiu por parte dos técnicos municipais encargados de fiscalizar esta relación de facturas que se incluía unha que podía ter vinculación coa miña actividade profesional. Punto 8.
De ter constancia de que nesa relación de 86 facturas ía unha que tiña relación coa empresa para que eu presto os servizos, por suposto que me terías tido no debate e na votación desta relación de facturas. Repito, de sabelo, por suposto que me terías tido no debate na votación desta relación de facturas. Queda claro que non houve ningunha mala fe na miña actuación. Queda claro que estamos tan só ante un erro formal e involuntario. En calquera caso, admito ese erro e, como fixen ao principio, pido disculpas outra vez por el. Tamén quero salientar, para que quede constancia, de que se trata dun erro formal que subsanei de maneira inmediata unha vez fun consciente do mesmo. Para demostralo, aquí teñen o escrito que presentei ante a empresa que xestiona esta póliza para que o mediador desa póliza pasase a ser canto antes outra persona e non eu, que está aquí. Dito isto, por suposto, estou disposto a responder as preguntas que consideren oportunas sobre a miña actuación como concelleiro, dende a miña toma de posesión o 6 de setembro do ano 2016. Está. Gracias. Partido Popular, adiante. Quero comenzar, primeiro darlle bos días a todos, e quero comenzar lembrando que se estamos hoxe aquí, señor concelleiro, nesta comparecencia de vostede, é porque dende o Partido Popular destapamos como mínimo importantes irregularidades relacionadas ca contratación e o pago desa póliza a que vostede fai referencia. Agradecémoslle que diga algo, por fin, que salga do seu ostracismo desde que empezou todo este tema, porque hasta agora, e se non houbéramos pedido esa comparecencia, vostede non había dito nada. Non había dito nada absolutamente. E máis, aínda nos quería acusar ao Partido Popular de malos. Iso é algo que non se pode tolerar. Eu, obviamente, teño unha serie de preguntas que facerlle neste pleno e que lle pido que me responda. E quero destacar, señor Fernández, que vostede, se está hoxe aquí, non é por decisión propia, como parece nesta argumentación que acaba de lernos con eses puntos todos, senón obrigado por nós porque non lle quedou outro remedio. Xa que este caso, podemos chamar casos seguros, o goberno local primeiro dedicouse a retrasarnos casi un mes a documentación que pedíramos. Sabía tan boa fe, por que non nos deron esa documentación? Se era sencillo, casi un mes, pedir algo que está aí, que se pode dar en 5 minutos. Logo, dedicouse a botar valores fora con excusas peregrinas e posteriormente deu a calada por resposta nunha actitude que, dende logo, non nos parece nada transparente e nada responsable e nada valente, porque dá a impresión de que a valentía de algúns membros de Compromiso, especialmente súa, é só para publicar no Facebook fotos diante de fotocoles de empresas e non aclarar as dúbidas que nos lle pedíamos daquelas, que hoxe intentou facelo e que, lóxicamente, queremos nesta comparecencia que nos amplíe. Por lo tanto, este é o contexto no que chegamos a esta comparecencia e vou a pedir que hoxe si sexa valente, señor Fernández. Vou a pedir que non este nervioso nin temeroso, porque se non falta a verdade, porque nós temos documentación, a que nos deron vostedes é outra, e se o que di de verdade as explicacións que lle pedimos nos conta a verdade, non ten por que estar nada preocupado, absolutamente nada, se nos conta a verdade. Xa lle adianto que eu non teño ningunha animadversación persoal contra vostede, faltaría máis, nin teño ningún interés en perxudicalo na vida profesional por unha cuestión de coherencia. É unha cuestión
donde o listón da responsabilidade política debe estar ese listón debe estar a mesma altura para todos, non só para nós, porque a veces dá a sensación de que ustedes queren poñernos a noso listón nun determinado punto, pero para ustedes baixan 3 ou 4 peldaños. Para nós, que seguimos sendo oposición neste Concello, e que fomos, lembrolle, non hai moito, que fomos levados ao xulgado por membros do goberno do que vostede forma parte, é unha cuestión que consideramos non de menor entidade, sino de extrema gravidade, como este caso dos seguros. E para vostedes, enxeuselles a boca tantas veces prometendo que ian a gobernar la LIN para poñer fin a unha suposta etapa de caciquismo e de políticas clientelares que, mire, xa cheira un pouquiño. Por último, antes de comenzar as preguntas que me gustaría que me aclararan, xa lle advirto tamén que no caso contrario se tenta facer a táctica do avestruz ou tenta tomarnos o pelo a nós e os larinenses, por ende, posiblemente este capítulo do caso seguros non vai rematar aquí. Xa yo digo, tenno vostede na súa mão. E procedo a preguntarlle as dúbidas que temos sobre este particular. Na acta da Xunta de Goberno do 18 de decembro de 2017 apróbase o pago dunha factura por importe de 11.838,38 euros á compañía Mafre en concepto da póliza de seguro de responsabilidade civil do Concello Lalín. Vostede estaba presente nesa Xunta de Goberno local? Evidentemente, sí. Mantiña nese momento algunha vinculación profesional coa aseguradora que presentou a factura? Son autónomo desa empresa. Cal a vinculación ca empresa que é autónomo que traballa para esa empresa? Segundo a documentación proporcionada por vostedes ao noso grupo municipal, nesa data vostede figuraba como axente exclusivo da citada aseguradora para a xestión dos seguros recollidos na póliza a que fai referencia, a póliza de responsabilidade civil. Non é así? A ver, figuraba como axente exclusivo. Como ben dixen no inicio, esa faceta ou esa parte forma parte do meu ámbito laboral. Creo que este non é... Eu aquí estou para responder a miña xestión política, non laboral. Eso non ten nada que ver. E iso figura na póliza. Os datos que eu lle estou dando figuran na póliza. Que vostede tuvo acceso a ela. Que é pública. Nos tuvemos acceso a ela. Non estou... Por lo tanto, iso quere dicir que vostede percibeu algún tipo de remuneración ou comisión por ese traballo pola condición de axente exclusivo desa póliza? Creo que xa fun claro na resposta anterior. É dicir, sí. Forma parte do meu ámbito laboral, cousa que non vou... Recibeu unha comisión, que eu non digo que sea ilegal, simplemente que recibeu unha comisión. Esa non é unha pregunta política. Como que non é unha pregunta política? Perdóneme, eu non estou de acordo. Eu pregúntolle... Eu pregúntolle... Non, mire, vamos a ver, estamos falando dunha póliza que foi aprobada con vostede sendo concelleiro. Vostede, non. Sí, sí. Eu estou preguntando, mire, eu estou preguntando, a acta do 18 de novembro do 17 aprobouse unha factura. Esa factura, eu pregúntolle, tuvo vostede unha comisión por esa factura na que vostede aprobou? Repítolle que ese contrato foi anterior á miña entrada como concelleiro. E eu repítolle, vostede aprobouse unha factura na Xunta de Goberno. Por esa factura que se aprobou na Xunta de Goberno, vostede tuvo comisión? O cal lle volvo a insistir que se me houbera advertido, porque na miña declaración de bens consta que son axente de seguros e me din, oye, pode haber aquí un posible tal, sale... Respóndame sí ou non. Vostede desa factura que se aprobou co seu voto a favor tuvo unha comisión sí ou non? Dígame sí ou non, non me toree. Tuvo unha comisión por esa póliza, sí ou non? Estou dicindo, reiterolle, que forma parte do meu ámbito laboral. Sí, xo sei, pero eu pregúntolle se tuvo unha comisión. Un contrato anterior á miña entrada de concelleiro. Pero eu pregúntolle se por esa póliza que foi, esa factura que foi aprobada o día 18 de decembro, se vostede tuvo unha comisión, dígame si ou non, non me torei. Volvo a insistir que forma parte do meu ámbito. Si, xa sei que forma parte do seu ámbito, pero tuvo unha comisión por esa póliza, si ou non? Podemos estar así toda a mañá.
Pero creo que queda bastante Negase a claro. responderme. Non é que... Eu preguntolle se sí ou non tuvo comisión, punto, na máis. Estou dicindo que forma parte do meu ámbito laboral, ese contrato firmouse antes de ser o concelleiro e esa factura a mí se me advirte que eu pois pode haber un posible conflito. Pero non me está respondendo o que eu lle pregunto. Eu pídolle que me responda o que eu lle pregunto. Eu digolle, esa factura aprobada co seu voto a favor, vostede desa factura cobrou unha comisión, sí ou non? Solamente dígame eso. Claro, non lle podo responder. Non me está respondendo, claro, eu pídolle que me responda sí ou non. Estou dicindo... Ou non sabe, pode ser... A ver, eu pídolle que responda sí, non, non sei. Vostede cobrou unha comisión por esa factura, sí ou non? Sobre a miña faceta laboral, o único sitio onde teño que dar algún tipo de explicación, como en calquer caso, é na miña empresa. Iso non é certo porque a súa faceta laboral aquí está interactuando ca faceta pública. Por lo tanto, vostede cometeu unha irregularidade, do noso punto de vista, cando... Non, perdóname, irregularidade, non erro, irregularidade. Eu pregúntolle, a ver, eu pregúntolle, esa factura que foi aprobada, según vostede, por un erro, o día 18 de decembro, vostede cobrou unha comisión desa póliza, sí ou non? Dígame sí ou non sei. Elixa vostede. É que xa yo repetín, creo que levo Pero que me repiteu? a mesma pregunta 6 veces. Repiteume que me está mareando, porque non me está dicindo... A ver, esa pregunta ten 3 respostas. Sí, non ou non sei. Se me dice que pertenece ao ámbito laboral, que me quere dicir con eso que sí? Que me quere dicir que non? Que me quere dicir que non sabe? É unha resposta que pertence ao meu ámbito persoal e laboral. Sí, eu entendo, pero usted ten un ámbito persoal e laboral e logo ten un ámbito como responsable político. Toda a documentación sobre ese contrato forma parte dun expediente. Sí, claro. Tuvo acceso a ele, puido ver... Perdón, que quere intervir o secretario. Vamos a ver, aquí nas preguntas e na resposta, o que pregunta pode formular a pregunta que queira, e o que responde pode responder o que tamén queira. Pero... Pode sacarse as consecuencias... Gracias, secretario, pero non necesito da súa intervención para que me recorde eso. Xo sei que eu podo preguntar o que queira e el pode responder o que queira, faltaría máis. Hasta aí chegamos. Eu simplemente lle pregunto si sí, non ou non sabe. Non me quere responder, a la vostede. Está ben. De que cantidade estamos a falar? Esa citada comisión? Tampouco vai responder? Evidentemente, estou dicindo, remito má resposta anterior. Dígolle, o máis ou menos o 15% sobre 1.500 euros. Non sei por que non contesta, non o dou entendido. Vostede saberá. En todo caso, é o que é habitual. O mellor usted tiña máis ou menos, non o sei. Se vostede non o quere decir, ala vostede, pero é o que ven sendo habitual. Ben, non coñecía vostede que o Regulamento da Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locales establece no seu artigo 21, que leo literalmente: los miembros de las corporaciones deberán abstenerse de participar en deliberación, votación, decisión y ejecución de todo asunto cuando concurra alguna de las causas a que se refiere la legislación del procedimiento administrativo y contrato de administraciones públicas. ¿Coñecía vostede ese regulamento de organización? Evidentemente, se me dese conta, repítolle, dese regulamento, tería máis tido nesa votación. Entón, dime que non. É que non se tiña que haber estido, tiña que haberse marchado, que é distinto, eh? Marcharían. Bueno, eu digolle, ou sea que non. Perfecto. En todo caso, admitirá... Na miña declaración de bens, cando o concelleiro, puxen claramente que son axentes de seguros. Eso iremoslo desgranando pouco a pouco. Pero estou explicando. En todo caso, admitirá... Se me deixa explicarlo, explícolle. Sí, claro. Nese momento tiña a miña declaración de bens e a profesión poño axentes seguros. Entendo que en algún momento que poida haber algún tipo de conflicto polos servicios técnicos desta casa me advertirán de unha posible conflicto. Entón, nese caso, ou verá mastido, ou salido, ou... Ben, eu pareceme moi ben que vostede me explica as cousas con rodeos, se quer, está no seu dereito, pero en todo caso admitirá que o seu descoñecemento da norma non desculpa o seu incumplimento da lei, que, desde o noso punto de vista, é flagrante, porque vostede votou a favor do pago desa factura. Non foi así que votou a favor? Votei a favor dun expediente no que iban 86 facturas... Entre elas esa. Que foi por urxencia e que a min, como comprenderá, no meu ámbito laboral, que dedicolle para pagar hipotecas e demais cousas que teño que pagar a final de mes, teño que dedicarme
unhas horas ao meu traballo e coas horas que dedico nun expediente no que van 86 facturas por urxencia, non me dá tempo a revisar todo o que vai. Admite, polo tanto, que incumpleu a lei nese punto? Admito que cometín un erro votando a favor nesa xunta de goberno. Cometeu un erro, non unha ilegalidade. Cometeu, desde o seu punto de vista, un erro, non unha ilegalidade. Estou dicindo que admito, xa como ben dixen na introducción, que cometera un erro, prego disculpas por elo. Eu pregúntolle, cometeu un erro ou unha ilegalidade? Un erro. Non é unha ilegalidade. Vale. Sabe vostede que hai un refrán que di que a ignorancia non é desculpa, senón causa da culpa? Non o coñecía. Non é meu. Veremos ir un paso máis. Asegura vostede que descoñecía que tiña que ausentarse da Xunta de Goberno local porque íase tratar un tema sobre o cal tiña interese persoal e directos. Non é así? Ese é o que acaba de decir. O que acabo de decir é que nadie, ningún técnico, nin nadie da casa... Descoñecía que tiña que ausentarse da Xunta de Goberno. Vostede descoñecía. Se me deixa falar, explícolle mellor. Senón se me... Nese expediente van 86 facturas. Como xa ben lle expliquei, non me dá tempo a revisar factura por factura. Non sei se vai unha que pode haber pois algún tipo de incompatibilidade nese momento e cometí un erro votando a favor dese expediente que entrou por urxencia, repito. Entrou por urxencia. Pois mire, vostede, resulta que na acta desta sesión do 18 de decembro de 2017, antes do punto 9, que era un expediente relacionado coa empresa Metaldeza na que o alcalde ou a súa familia teñen intereses directos, pois resulta que nesa acta figura que o alcalde retírase da sesión temporalmente e volve incorporarse unha vez debatido ese punto. Quérenos dicir que mentras na mesma Xunta de Goberno local outros compañeros seus si respetaron un par de puntos antes do seu a norma sobre incompatibilidades, a vostede non se lle pasou pola cabeza dada a súa vinculación ca empresa. Non se lle pasou pola cabeza facer o mesmo que fixo 2 puntos antes o señor Cuiña. Volvo a explicarlle. Se quere outra vez. No, a min dígame se non se lle pasou pola cabeza. A ver. Que entra por urxencia con 86 facturas que non me dá... Os tive con un compañeiro seu 2 puntos antes, levántase porque hai un asunto relacionado ca súa empresa e, lóxicamente, auséntase. A interromper cando fale. Entón, tranquilo, non se preocupe, vostede explíqueme o que queira. O que lle parece mellor. Neste expediente de 86 facturas xa expliquei, creo que é a terceira vez que explico, que non me dá tempo a revisarlo. Eu non sei se vai esa factura aí. Non me dá tempo a revisalo porque vai por urxencia, estou no meu traballo, chego e non me dá tempo a revisalo. E vostede sabe que cando as cousas son por urxencia, o tempo que hai para revisar esas cousas. Perdón, unha cousa. Eu se sirve de algo, a min si me advirten desta circunstancia de que debo salir da Xunta de Goberno e así o fago, cando foi aquel momento. E é certo que ao concelleiro non o advirten. A mí si mo advertiron. Ben. Non sabe vostede, entón, o que se vota nas xuntas o que vota vostede nas xuntas de goberno nas que participa? Porque do que acaba de decir, estáme dicindo que descoñecía que iba a factura súa nesa xunta de goberno. Entón, pregunto meu, non sabe, realmente quéreme facer creer que vostede non sabe que iba unha factura da súa empresa? O sea, é posible que nos creamos que unha factura que non veñen tantas, porque relacionada o expediente, perdóneme, o expediente que vostede no que vostede está inmerso, que un expediente é unha factura ao ano, por lo tanto é unha factura ao ano. Quéreme dicir vostede que nin siquiera vostede é capaz de comprobar as facturas que emite a súa empresa, que no caso vinculado con vostede é unha ao ano? Quéreme dicir que vostede non mira, vostede cando vota na Xunta de Goberno non mira as facturas, nin siquiera as súas. Para empezar, eu non teño ninguna empresa. Bueno, a empresa a que vostede representa. A que presto os meus servicios.
Vale, a que presta uns servicios, de acordo. Aceptolle a empresa que presta os servicios. Emite unha factura ao ano, unha ao ano. E o día que vai, vostede non se entera. Pero vostede sabe quen a emite? Eu. Emite a empresa. Que me quere dicir? É que non sei... Eu non a emito, evidentemente. É dicir, vostede recoñéceme que non sabe o que vota na Xunta de Goberno. E se vai por urxencia, perdón, vostede recoñéceme que non sabe o que vota na Xunta de Goberno. E é máis grave todavía. Díceme que cando vai por urxencia teño que entender que ao ir por urxencia ainda ten menos tempo de miralo. Oiga, vostedes por urxencia mirou as actas, vostede lee as actas da Xunta de Goberno. Se vostede por urxencia creo que mete un 50% do que se move nesta casa. Entón, máis difícil, máis complicado o pon. É dicir, vostede dice que non lle dou tempo porque é unha factura que foi por urxencia. 86. Vale, pero mire, é que vostedes nas xuntas de goberno... Pero son 86, non diga unha, porque está repetindo constantemente. Pero, a ver, naide a revisa entón. Son 86. Pero naide a revisa, naide a revisa. O sea, chegan á xunta de goberno por urxencia ou por conduto ordinario, dame igual. Naide a revisa. Os técnicos desta casa, que son as persoas encargadas de fiscalizar esa documentación. Eu podo revisar... E os técnicos desta casa saben unha cousa. Os técnicos desta casa, por que non lle advertiron, como lle advertiron ao señor Cuíña, que tiña que ausentarse? Quero pensar, porque vostede en ningún momento lle dixo aos técnicos desta casa que vostede tiña interés nunha póliza concreta, que estaba inmerso vostede, porque senón, conforme o secretario advirteu ao señor Cuíña de que tiña que ausentarse, seguro que o advertía a vostede, pero probablemente o secretario non sabería, porque vostede non lle dixo que era o representante nesa póliza en exclusiva do Concello de Lalín, de Mafre. Se poño a xente de seguros... A ver, alguén revisará as facturas para ir á Xunta de Goberno, non? O interventor, o secretario, alguén as revisará, porque se xa me di que non se revisan as facturas para ir á Xunta de Goberno, pagábamos. Entón, alguén as revisará. E se alguén... Eso non dice, non diga que poña palabras na miña boca. Vostede dice que iba por urxencia. Eu recórdolle que vostedes, por desgracia, meten por urxencia na Xunta de Goberno un montón de cousas. Eu creo que, se me apura, un porcentaxe exagerado. Vai por urxencia á Xunta de Goberno. Entón, se por ir por urxencia hai menos tempo para mirala, quéreme dicir vostede por que non lle advirteu ningún técnico que vostede non podía estar nesa votación? Se preguntaron de facerme a mí. Por digo eu, vostede dixolle a algún técnico da casa, perdóneme, o señor Cuíña dixo que o secretario lle advirtira que tiña que ausentarse e que a vostede non lle advirtiran. A miña pregunta é, o señor secretario, obviamente, sabía dos intereses do señor Cuíña nesa empresa. O secretario ou o interventor sabían dos intereses de vostede nesa póliza. Díxollo vostede. Porque, claro, os técnicos non teñen ciencia infusa. Díxollo vostede ao secretario ou ao interventor que vostede era partícipe nesa póliza. Pregunto. Repítolle que na miña declaración de bens consta que son axentes seguros. Entendo que calquer tipo de seguro que poida entrar nunha factura me advertirán. Eso é o que entendo eu. Home, mire, tamén na súa declaración de bens pode poñer que é vostede astronauta, pero o secretario e o interventor non van ver se ven aquí algunha factura da NASA. Terá que vostede dicirlle, oiga, mire, eu son axente de seguros, e hai unha póliza do Concello no que eu estou implicado, porque son axente exclusivo. Entón, o secretario e o interventor, se saben eso, cando chega a súa factura, cando fan ese paquete de facturas, diránlle, señor Fernández, vostede ten intereses nesta factura, polo tanto, auséntese. Sabe por que non llo dixeron? Porque vostede non llo comunicou, nin ao secretario, nin ao interventor. Se non decíanllo conforme llo dixeron a outros. Eso podo yo asegurar. Eu preocúpame moito que vostede me diga que vota nas xuntas de goberno sin mirar o que vota. Eu creo que expliquei de sobra unha cosa que... A min preocúpame. Pero creo que vostede entende... Eu non entendo, xusto, ese eu que non entendo, que vostede se queira poñer unha disculpa peregrina dicindo que a vostede non lle advertiron. Non lle advertiron porque vostede nunca dixo nesta casa aos representantes. Os seguros non son albañil. Pero vamos a ver, vostede é xente de seguros, pero ten unha póliza de responsabilidade civil co Concello onde vostede é xente exclusivo.
Polo tanto, vostede, se lle dixera... Que significa ser axente exclusivo, para empezar? Explíquemo vostede que é ser axente exclusivo. Porque é o que é vostede. E que é ser axente exclusivo? Non sei, dígame vostede o que pensa que é, porque eu non sei... Cocho, é o que pon... Mire, os datos que vostede nos deron é o que pon a póliza. Mire, a póliza pon axente exclusivo. Pero vostede sabe o que significa eso. Pregunto yo a vostede. Eso é o que lle estou dicindo. Eu quero interpretar que axente exclusivo quere dicir que é o representante desa póliza con respecto ao Concello de Lalín. E se hai un conflito, a quen ten que recurrir o Concello de Lalín é a vostede. E aí é onde quero chegar. É a vostede. Sabe por qué? Vostede, ante un conflito con esa póliza, vostede quen ten que asesorar ao Concello de Lalín. Vai asesoramento que lle presta vostede ao Concello de Lalín dicindo que non sabe nin a factura que vai. O sea, sí, explíqueme que é o ser axente exclusivo. Non significa para nada eso. E logo que significa? Entende? Pois mire, os papeles que poñen aquí, mire, pero que no, entende vostede pero é os outra papeles cousa, que me deron vostedes, outra cousa totalmente distinta ao que vostede me está dicindo. Dígame o que é, dígamo. Ser axente exclusivo Que significa? quere decir que traballa para esa empresa en exclusiva, e non leva outro. Vale, mire, E non ten nada que ver co que acaba de decir. mire que di o seu nomeamento, mire o que di o seu nomeamento por no, mire o que di o seu nomeamento por parte da empresa desta póliza. Dice que designa a la oficina de Mafre Lalín, cita en la calle Puente 72 para realizar los servicios asesoramiento, mediación y asistencia técnica especializada ao Concello de Lalín, Dios nos colla confesados, para la cobertura y gestión de los diferentes seguros objetos del presente contrato. No, pero, a ver, é que vostede me dice, si vostede, a ver, vostede está nombrado. Vostede non sabe nin idea da miña profesionalidade, se é moita, pouco, o que sei. En eso non me estou metendo. Simplemente estou, mire, simplemente lle digo que a oficina Manfre nombrou a vostede deste xeito, por escrito. Dice, realizar, mira, propoño a oficina de Lalín Mafre, propón para realizar os servicios de asesoramento, mediación y asistencia técnica especializada al Concello de Lalín para la cobertura y gestión de los diferentes seguros objetos del presente contrato, la persona de José Manuel Fernández Taboada. Isto diu Mafre, que non o digo eu. Diu Mafre. Mire, isto doumo vostede. Está lendo un pouco as ascuas... Pero non me está entendendo, pero é a documentación que me deron vostedes. Podo yo ler eu? No, pero mire, pero logo o papel que me deron a min é falso. Podo yo ler eu? Logo este papel é falso. Non, é igual, pero vostede está lendo... Como que é igual? Este papel non é igual que ese, Non é igual. Non, mire, a mí non me cadra. É un expediente. A ver, este expediente que me deron a min, aquí pon, que designa, pero pode velo, míreo aí. Non, que sei ler, gracias. Pero eu non lle dubido de que sepa ler, simplemente que o que pon a póliza é que designa a oficina Mafre, designa a vostede, con nomes e apellidos... Espera, a ver, volva a ler, por favor, porque non está lendo o que pon aquí. Que designa a la oficina de Mafre Lalín. Mire, se vostede non quere explicalo, non o explique. No, está aquí. Aquí está ben claro que a empresa Mafre, escoite, a empresa Mafre... Pódelo eu, por favor. Sí, claro que pode, pero déixeme acabar a pregunta. Eu pregúntolle, se vostede é un cargado por parte da empresa... Neste papel, perdón, porque está lendo que... A ver... que designa a la oficina de Mafre en Lalín, cita en la calle Puente 72, para realizar... Que a persona de contacto é vostede. É o que pon aquí. Perdón, déixame ler. Sí. Por favor. Para realizar los servicios de asesoramiento, mediación y asistencia técnica especializada al Concello de Lalín, para la cobertura y gestión de los diferentes seguros del presente contrato. La persona de contacto será José Manuel Fernández Taboada. E quen é José Manuel Fernández Taboada? Son eu. Entón que é distinto do que digo eu? Que está dicindo vostede? Ah, non ten nada que ver? Non. Non ten nada que ver que a persona de contacto para levar a póliza do Concello é vostede. A persona de contacto. Sí, que é membro deste goberno na actualidade, é nese momento. Unha oficina cita na calle Puente 72, onde hai varios asesores. Sí, claro. Entón, vostede non é o transmisor, digamos, o enlace entre o Concello e Mafre, quen é? A persona de contacto. Quen é o enlace entre o Concello e Mafre? Dígame vostede. Cal é a persona física
contacto entre o Concello e a empresa Mafre. Dígame quen é. Alguén da oficina que non é vostede? Eu creo que vostede sabe, Total. como a min. Eu sei ler, pero aquí pono ben claro. Por eso, a persona de contacto será tal. Sí, claro. E designase É dicir, a unha oficina. A ver, la LIN... Perdone, porque creo que é un detalle a ter en conta. Nesa oficina hai diferentes asesores, tanto de varios temas especialistas, por así decirlo. Nunha palabra, a vostede tiña non só para cobrar a comisión, a prima. Digo eu, porque senón, se me di vostede que ali hai varios asesores e a vostede a persona de contacto non significa nada. É dicir, ahora mesmo, eu digolle, se naquel momento hai un conflito, mire, se hai un conflito, eu non sei por que non quere recoñecer o que é evidente. Eu non teño oficina. Ala vostede. Eu non teño oficina propia, señor Pérez. Xo sei, eso xa yo preguntarei a continuación por qué. Por qué? No, pero é que Mafre ten 3 oficinas propias. Propia. Sí, 3 oficinas funcionando en la LIN. Pero non se preocupe que yo pregunto a continuación. Eu dígolle, si la LIN, si na póliza obxeto da polémica que estamos falando dela, si hai un problema, o Concello a quen ten que chamar? A vostede, que é vostede. A persona de contacto é vostede. Eu creo que eso que queda... eu creo que queda suficientemente claro de que vostede, que é persoa de contacto da empresa Mafre con esa póliza co Concello de la LIN, non sabe que unha factura da súa empresa, da cal é vostede o contacto, ven á Xunta de Goberno. Home, non, nin pretendo, que non, nin o pretendo. Aquí dá leccións sobre como funciona unha empresa ou deixa de funcionar. Mire, porque iso é bastante grave. Está acusando a unha empresa... Non sei. Eu non acuso a empresa de nada, perdón, me acuso a vostede, non a empresa. Sí, claro. Eu son o que emite facturas nesa empresa. No, pero é que eu non digo nada deso, non terxiverse. Eu non acuso a nada, a empresa non acuso de nada. Eu estoulle preguntando a vostede, que é distinto. Eu non digo que a empresa incumpla. Eu que quero que incumple a vostede. Mire, doulle outra oportunidade para dicir a verdade, si quere. E repito a pregunta anterior. A ver, eu doulle... Repito, eu aquí non estou mentindo. Eu doulle outra oportunidade para dicir a verdade e repito a pregunta anterior. Admite, eu pregúntolle. Eu repitolle, eu aquí non estou mentindo. Vale, respóndame a pregunta si quere. Doulle outra oportunidade. Non me está dando oportunidade. Admite que incumpreu a lei neste punto. Non me responde. Admite que incumpleu a lei nese punto. En que punto? Non entendo agora. No punto de que vostede non podía estar nese punto debatindo nin votando na Xunta de Goberno. Admitio. Xa lle expliquei na introducción en diferentes... Síguelle dando voltas a Noria. Eu só lle pregunto se admite que incumpleu a lei nese punto, na máis. Sí, claro, respóndame. Pero dígame se admite que incumpleu, dígame sí ou non. Como ben lle dixen que cometeron un erro votando a favor desa factura que iba entre 85 máis. E xa pedín disculpas por elo, entón non sei que máis... Eu pregúntolle se admite que incumpreu a lei, sí ou non, só eso, tan sinxelo como eso. Pero cantas veces? Cantas veces? O teño que responder? Pero se non me está respondendo. Estou que respondendo? Non. Eu dígolle se vostede admite que incumpreu a lei, eu pregúntolle, vostede admite que incumpreu a lei nese punto, fora por un erro, fora polo que vostede quixeira. O vostede admite que incumpleu a lei? Estou dicindo o mesmo, é que me remito a mesma resposta, non... Pois mire que non debe ser tan difícil decir sí, non ou non sei. É que eu non son xurista tampouco. Pero é que eu tampouco, eu non pretendo que vostede o sexa tampouco. Eu solamente lle digo, si vostede, a vista dos acontecementos e do que levamos desgranado todo este tema, si vostede admite que incumpleu a lei nese punto. Vostede non me di nada. Pois mire, non son xurista, non teño artículos e dereitos... Eu dei unha oportunidade para que non me contara mentira e que respondera se quixera. Non quere responder a la vostede. Que non minto, non estou mentindo ninguna das cousas que lle estou dicindo. Pero se eu estou lle preguntando se admite se incumpreu a lei ou non, e vostede dime que se trata dun erro. Eu non lle pregunto se se trata dun erro ou non. Se trata dun erro, pois trátase dun erro, pero eu pregúntolle, vostede admite que incumpleu a lei nese punto, e vostede non me responde.
Home, porque non son xurista. Vale, moi ben. Que non Non me sei responde como porque non é xurista. É unha resposta Pero moi unha contundente licenciatura en e moi Dereito. clarificadora, sin dúbida. Resulta que nesa mesma semana da súa comparecencia, nesta na que estamos, onte mesmo, recibimos información con novidades sobre este seguro en cuestión a través deste seguro do que estamos falando a través dos decretos da alcaldía. Resulta que o seu xefe de filas, que tal e como recollen os xornais do pasado 19 de outubro, declarara en relación con dita póliza, leo textualmente o que declarou o señor alcalde o 19 de outubro. Non hai interés, e pódese comprobar nas hemerotecas, non hai interés en renovarla, como si pasó en los tiempos del PP. Iso foi o que declarou o 19 de xullo o alcalde. E dixera que se ia convocar un novo concurso. Iso o 19 de outubro, hai poucos días. O alcalde dixo que non hai interés en renovar esa póliza e que se ia convocar un novo concurso. Sabe vostede por que finalmente non se convocou ese concurso e se optou por prorrogar o contrato? Mire, Non falaron con vostede? Xa lle deixei claro que desde fai, non sei agora mesmo tanto, eu non teño nada que ver con esa póliza. Non me está respondendo. Estou respondendo Eu digo, bastante o 19 de outubro, Que quere que o seu se xefe de filas dun contrato dice que que non xa hai... non forma A ver, parte. o seu xefe de filas, meténdonos un dedo, intentando meternos un dedo no ollo ao PP, dice, non hai interés en renovarla, porque había a polémica da póliza. Dice, non hai interés en renovarla, como si pasou en los tiempos del PP. E dixo que se iba a convocar un novo concurso. A pregunta é, como non se convocou ese concurso, que é o que se dixo o 19 de outubro, sabe vostede por que finalmente non se convocou ese concurso e se optou por prorrogar esa póliza que dixeron que non se iba a prorrogar? Rematou, agora vou contestar. Desde fai exactamente non sei canto tempo, eu non teño nada que ver con ese contrato. O que fagan con ese contrato... Vostede non sabe canto tempo? Semanas, non sei. Home, se vostede non o sabe, non pretenderá que o sepa. Eu dígamo vostede. Bueno. Desde cando? Ten acceso ao expediente tamén. Home, pero eu... A ver, se agora por un día ou dous ou... No, pero... O que sexa. Desde cando non ten que ver con este expediente? Desde hai uns días, non? Repito, Desde hai uns días, digo. non teño nada que ver con ese contrato. Agora mesmo, neste momento, non? Hai uns días? Respóndame, as preguntas teño que facelas eu. Vostede ten a obligación de responder. Desesperante, porque A ver. parece que non me entende. Usted di que a día doxe non ten nada que ver con ese contrato, a día doxe. Pero hai uns días, tiña. Non, Tampouco. depende cantos días, a ver, cantos días. Dime vostede dai uns días. Eu pregúntolle desde cantos días. Pregunte cantos, dígame, a ver, que lle respondo. Desde cantos días vostede Non o sei non ten que ver con ese contrato? Non o sei Non o sabe? exactamente. Vale. Bueno, Vale a resposta ou... é kafkiana, pero vale. Vale, bueno. De forma... Entón, que quere que lle diga? Cousas que eu non teño nada que ver No, con ese contrato. simplemente que vostede está na Xunta de Goberno, está nun goberno donde non me diga vostede, si vostede quéreme facer querer... Pero vostede- A ver, vostede quéreme vostede facer a min parvo, vostede quéreme facer querer No. que unha póliza Non na se me que pasa vostede... pola cabeza. A ver, vostede quéreme facer querer a min, ou quéreme facer querer a nós, que unha póliza na que vostede é o responsable Vete, frente ao eso non é Concello. contacto, é que, a ver, Vale, no é que vostede... non sei donde non No que entende, vostede é o representante da empresa no Concello, agora prorrógase esa póliza e non é vostede o representante do Concello e quéreme facer creer que vostede non sabe nada o deso. representante do Concello. A ver, a persoa de contacto pono Mafre no Concello desa póliza era vostede. Esa póliza prorrógase e a persoa de contacto que era vostede pasa a ser outra. E pregúntome, quéreme dicir vostede que vostede non sabe nada deso? Un novo contrato, se A o ver. que fixeron porque eu A non ver, formo parte a ver. dese contrato. A ver, señor Fernández, Porque eu non sei se... sexamos serios. No, A por ver, eso mesmo, a ver, sexamos serios. Hai uns Vostede, técnicos na casa que teñen que facer o seu traballo e non vou eu decir o que teñen que facer. pero, Digo eu, a ver, sería... pero vostede quéreme facer creer que
que hai unha póliza na que vostede é o representante da empresa ante o Concello. Que non o son xa, señor Crespo. A ver, había unha póliza na que vostede era o representante do Concello. Esa mesma póliza, a pesar de que na prensa se dixo que iba a salir a concurso, non sale a concurso e prorrógase. Vale? Prorrógase por outro ano máis. E poñen, en vez da vostede, a outra persoa. Quéreme dicir vostede que tampouco sabe deso nada? O sea, vostede non estaba enterado deso? Eu, unha vez que saio dese contrato, cando me dou conta de que cometí un erro nunha xunta de goberno... Un erro non, unha ilegalidade, que é distinto. Déxeme falar, por favor. Si non o levas a xuicio, eres un cobarde. Está dicindo ilegalidade. A mí levaste a xuicio por decir ilegalidade. Se non o levades a xuicio, sodes unhos cobardes. Pode... Señor Crespo, continúe, por favor. Respóndame se quer. Ou ten a razón Pepe Crespo. Eu pregúntolle, a prórroga, perdón, a póliza na que vostede era o representante, chámalle como queira. A persona a contar. A póliza na que vostede cobraba, lóxicamente, Perdón, a persona a contar. si pola que cobraba da empresa, que ten todo o dereito do mundo, que eu non yo nego. Simplemente, a póliza esa prorrógase por un ano máis, en vez de poñer a vostede, poñen a outro. E vostede non sabe nada deso, queremos facer querer. Mire, pulpo como animal de compañía non é normal aceptalo, Eu se quere que yo acepte, acepto yo, pero non é moi normal. Señor Crespo, deixe respostar tamén. A ver, no expediente, que vostede ten acceso a él aínda, cando queira. Perdón, cando mo deedes, porque recordoche que me tardastes un mes en dalo. Todo ese proceso, eu creo que pode ir a él, revisar toda a documentación e ver... Claro que irei a él cando mo den, porque non mo dou hoxe, logo, se o ten xa. Eu o que non dou creído, ou non é, o que non é creíble, señor Fernández. Solicitou ver esos cambios ou alguna outra cousa? Xa lle direi que ainda a comparecencia non acabei. Estou preguntando. Mire, Solicitou... eu non podo solicitar o que non sei. Por iso quero que vostede me aclare para poder solicitalo. O sea, non podo solicitar o que non sei. Vostede non o sabe, eu que non formo parte dese contrato, teño que sabelo agora. Home, a ver, pero vostede forma parte do goberno de la LIN que prorroga ese contrato. Sí, E non ten tampouco obligación de sabelo. Vostede, que quere me dicir, que non se entera de nada? eu son o técnico Non, de contratación. pero eu dígolle, a ver, eu simplemente, eu preguntolle algo moi sinxelo, señor Fernández. Preguntolle, había unha póliza do Concello de la LIN con Mafre, de responsabilidade civil, que a pesar de decir que se iba a sacar a concurso, non se saca a concurso e prorrógase. Esa póliza que se prorrogou era vostede o representante ou a persona de contacto. Ahora a persona de contacto é outra persoa. Quéreme dicir vostede? Vostede acaba de dicir que é membro da empresa Mafre, que é un agente da empresa Mafre. Por lo tanto, quéreme dicir que a empresa Mafre a vostede non lle comentou nada de que a representación que tiña vostede pasaba a maus de outro señor por que o Concello a prorrogaba. Fai semanas a miña baixa como a persona de contacto. Desde que descubrimos noso petate. Desde que descubrimos noso petate. Sí, de acordo. Na Xunta de Goberno votando a favor nunhas facturas dun expediente de 86 facturas. Sí, desde ese momento. Entón, o que faga a empresa que presta o servicio, eu non o sei, non teño tanto poder dentro desa empresa como para saber ese tipo de cousas. É dicir, a ver que me aclare o que me está me dicindo, porque a mellor entendeu mal. Na calle Puente, ali a sede central de Mafre en Lalín, donde vostede está ali, físicamente, ten ali o despacho, non? Ten ali unha mesa de despacho, non? Digo. Sí ou non? Tampouco me quere dicir eso. É que non sei que eso forma parte do meu ámbito laboral, teño que dar explicacións a vostede. Home, é que o que me ten que dar explicación é, mire, eu que estou demostrando é que un posible tráfico de influencias. Ese é o que é grave. Entón, eu digolle, vostede na oficina que está, esa mesma oficina, hai unha póliza na que vostede é o representante e poñen a outra persoa distinta de vostede da mesma oficina e a vostede non lle comentan nada. Quéreme dicir eso? Quere que trague esa resposta? É o que me está dicindo. Volvo a insistir que eu o que teño que facer foi solicitar a baixa voluntaria
de seguir sendo a persona de contacto. E vostede, cando solicita esa baixa voluntaria, a empresa non lle pregunta por qué. Podo falar, por favor. Porque Claro se que me pode. estaba interrompindo continuamente... Pode falar o que queira, pero respóndame o que lle pregunto, non o que... respondendo. Non me responde o que lle pregunto, Fernández, non me responde. Repítolle, solicito a miña baixa voluntaria de seguir sendo a persona de contacto con respecto a esa póliza. No momento en que eu solicito eso, o que fai ou deixe facer a empresa é cousa súa, non miña. Cando termine, pregunto. Sí, pois... É que dime que o interrumpo e eu non quero interrumpilo, líbreme Dios. Cando vostede termine de responderme a unha pregunta, dígame que podo preguntar outra, entón pregunto. Pode preguntar. Entón, Perdón, joder, que non me... Perdón por entón, a palabra. digo eu, vostede entón afirma que vostede non se enterou de que a empresa nomeou nesa póliza na que estaba vostede prorrogada a outro representante. Vostede non o sabe. Pero a ver, é que non sei como quer que yo explique. Xa non teño nin argumento, xa para... No, argumentos claro que non ten, porque os difumina... Eu só lle pregunto se vostede sabe. A min dígame si ou non. Estou dicindo que non é a miña competencia. No, pero eu non lle digo que sea a súa competencia. A empresa claro que pode nombrar... Perdón, pero... Eu desvincúlome totalmente dese contrato. Certo. Totalmente. Sí. Vale. Pois desde ese momento creo que non é ningunha obriga, nin política, nin laboral. Bueno, laboral xa non teño por que dar explicacións, pero política, o que fagan os técnicos da casa, son os que teñen un pouco... Non me quere responder. Porque estáme respondendo o mesmo que antes, cando lle dixon o tema da ilegalidade. Eu estoulle preguntando, vostede ten coñecemento de que a póliza na que estaba vostede, que foi prorrogada por este Concello por un ano máis, vostede ten coñecemento de que a empresa nomeou outra persoa distinta de vostede, e vostede está me dicindo que non sabe, que non é a súa competencia. A ver, evidentemente, no momento en que eu solicito a baixa, como no prego de cláusulas administrativas e técnicas dese contrato, pon que a empresa ten que nomear a unha persona de contacto, imagino que terá que facer. É que eso cae de caixón. Jolín. Pero unha cousa é que eu teña que seguir. Eu non sei o que fan, digamos, os xefes ou quen decide. A mí non mo comentan. Vostede non sabe o que fan os seus xefes, vale? Home, evidentemente as decisións que toman serán cousa da empresa. Home, sí, as decisións que toman son cousas da empresa, pero as que teñen que ver con vostede... A miña relación é autónoma. Non sei, creo que xa o expliquei antes. O sea, este tipo de decisións a mí non me competen. Mire, de forma paralela tamén por un decreto, non me quere responder, non lle vou insistir máis porque é un diálogo de besugos. Eu pregúntolle se si ou non e vostede venme contame unha película. Eu solamente lle digo, se vostede tiña coñecemento ou non, vostede pode me dicir si ou non. Pero estou repetindo. Pero me repite o qué? Que é o que me repite? Eu pregúntolle se vostede tiña coñecemento si ou non. Si, claro. Tuvo acceso a él. Perdón, eu tuve un acceso ao que me deron, Por exemplo, eu non tuve un acceso... Perdón, eu tuve un acceso que me deron. Eu, por exemplo, non tuve un acceso ao rexistro de entrada onde Mafre presenta aquí, cando a vostede nombraron un representante, nin tuve un acceso ao rexistro de entrada do Concello de Lalín de quen presentou esa oferta aquí na Casa Custodial. Non está aquí. Non. E logo isto non ten vostede. Eu teño eso. Eu digo que non tuve... Non consta no expediente, quere decir? Mire, eu non tuve un acceso a que número de rexistro de entrada, o día e a hora. Usted sabe como é o rexistro de entrada. Cando alguén trae unha plica, vai ao rexistro de entrada. Pero é que isto forma parte dun pliego de prescripcións administrativas. Por suposto, pero alguén ten que traer... Perdón, alguén trouxo... A ver, usted sabe que alguén trouxo unha proposta ao Concello e que registrou, non? Alguén trouxo no seu día unha proposta ao Concello que registrou, non? Iso non o pasaron no expediente, e ten cabelo. Pero pregunto yo despois, non se preocupe.
De forma paralela, enterámonos tamén que o pasado 14 de novembro a Compañía de Seguros comunica ao Concello que vostede deixa, ben non decreto, deixa de ser o axente exclusivo desta póliza e nomeas a outra persoa. Polo que vexo, vostede non sabe por que se produce eso, non o sabe. Sabe por qué? Porque eu solicito a miña baixa, voluntaria. Non será porque vostede recoñece que está metido nun lío e que está metendo a compañía nun lío porque cometeu unha irregularidade? Non será por eso? Pero a ver, volvo a insistir. Con anterioridade a esa data, eu solicito o cambio, se lo expliquei. Con anterioridade a esta data e despois de que nos levantáramos a lebre. É así, non? Sí, tal cual. Vale. Vale, admito eso, se quere. Admito que me equivoco na Xunta de Goberno votando a favor dun expediente no que van 86 facturas no que non me dá tempo a revisalas e cometo un erro votando a favor. Desde esa data eu comunico á empresa que quero deixar de ser a persona de contacto dese contrato. A empresa tomará as medidas oportunas que teña que tomar, pero que nin eu formo parte delas, nin teño capacidade para nomear a ninguén, nin nada deso. Eu non estou preguntando eso, eu pregúntolle, non sería que vostede recoñece que está metido nun lío e que está metendo a empresa nun lío por cometer esa irregularidade e por eso non mean outro da persoa? É o que lle pregunto. A ver, é que, de verdade, insisto, desde con bastante anterioridade a esa data que me di, solicito eu a miña baixa. Entón, non sei que máis quere que lle responda. Eu que quero que me responda é a verdade que vostede se resiste a Perdón, responder. pero sigo lle dicindo que estou dicindo a verdade. O sea que vostede... Pódese comprobar A ver, no expediente. a ver, vostede... Ten vostede acceso ao A ver. expediente. O sea que... Eu teño acceso, xa yo repito unha vez máis, eu teño acceso ao que me dan vostedes do expediente. Eu non lle dou nada. O que me dou o Concello. Nós pedimos o expediente e teño acceso ao que nos deron o Concello do expediente. Unha cousa sola, señor Crespo. Entendo eu, que non é o que se lle dá a vostedes do expediente, se lle dá o expediente, non unha parte do expediente. Sí, Entendo eu, vamos, non sei. Bueno, pero nese expediente, O por exemplo... Perdón, non, digo, non lle estou retrucando, no sentido de que os expedientes que os fan os funcionarios en función das mesas de contratación e todo o procedemento, o expediente é o que é, non se dá unha parte sí e unha parte non. Eu entendo que cando alguén pide ver un expediente, pide todo o expediente, o normal é que veña o rexistro de entrada donde a empresa presentou unha plica, digo eu. Tamén estará de acordo comigo que o expediente non o fan os políticos. Pero eu non digo que eso sea unha irregularidade, simplemente digo que no expediente a nós non nos deron cando se presentou se aplica por parte de Mafre. Bueno, vou dicir de outra maneira, entendo que lle deron o que hai, vamos, no expediente. A min deron o que me deron, é o que teño aquí, non teño máis. Continúe. Nese expediente coñece vostede que é apoderada de Mafre. Coñece vostede a persoa que foi designada como axente ou mediador da póliza de responsabilidade civil que acaban de prorrogar? Coñece a vostede? Se coñezo vos. Se coñece vostede o axente ou mediador que foi designado na póliza? Eu solicito a miña baixa. Sí. Vale. Desde o momento en que solicito a miña baixa, eu non sei a quen van a designar. Correcto. Non sei. Perdóneme, vostede non o sabe. Non sei se van a designar a un, porque nesa empresa hai miles de traballadores, eu non sei a quen van a designar. Correcto. A mí non, porque solicito eu con anterioridade a baixa. Señor Fernández, admito iso, pero entón, dígame, vostede non pertenece ao goberno de Lalín? O goberno de Lalín non fai unha prórroga, vostede, como goberno, non fai unha prórroga prorrogándolle a Mafre ese contrato e non mean unha persoa. Eu pregúntolle... Pero vostede, se non o sabe como empresa... Mire, se vostede non o sabe como... Se vostede non o sabe... Non será, digo, que aquí se toma unha decisión social tuntón. Non, pero... Haberá que seguir unhas... Pero, mire... Hai unhos pregos no contrato que hai que respetar, digo eu. Sí, claro. Pregunto. Claro, é xusto. Iso claro que é, sí, hai que respetalos, non se respetaron, claro que hai que respetalos. A ver, mire, vamos a ver. Eu preguntolle se coñece, mire, eu preguntolle se coñece a persoa que nomeou agora a empresa Mafre
Entón digo eu, mire, se vostede non o coñece, que teña as miñas dúbidas, pero admítolle que vostede non o coñeza por a empresa, se o ten que coñecer polo goberno, porque hai un decreto donde o goberno de Lalín lle prorroga a empresa Mafre o contrato por un ano, e ven aí unha persona que é que está no sitio que estaba vostede. E eu pregúntolle, vostede coñece a esa persoa? Estou dicindo Non sabe quen é? que eu non sei a quen nombrar. Pero se estou dicindo que, aínda que non lle dixera a empresa, como membro dun goberno ten que sabelo, porque quen fixo o contrato, quen prorrogou o contrato con Mafre foi o goberno de Lalín. Eu só lle pregunto se a coñece. Pero os decretos... Dígame sí ou non, punto. Se non a coñece, por non a coñece. O mellor non a coñece. Pero entón, quéreme decir que nin siquiera ve vostede os contratos que firma o seu goberno. Pero firmo os decretos. Non. Pero vostede, mire, vostede non firma os decretos, pero xe aquí no punto 2. Ou tamén me di que non leo os asuntos de pleno. No punto 2 ven dación de conta ao pleno dos decretos da alcaldía. E veñen estes decretos. E aí ven nomeada outra persoa. E eu preguntolle se esa persoa que ven nos decretos que veñen ao pleno doxe, se vostede a coñece, sí ou non, solamente. Pregúntolle. Bueno, non me quere responder, non perdamos o tempo, porque se non me quere responder é un diálogo de sordos. Vale. Estou contestando xa respostas do meu ámbito laboral, cando, bueno, non sei... Home, pero o ámbito laboral, mire, aquí hai un decreto da alcaldía que ven no día doxe, é un decreto, por tanto, reciente, destes días de atrás, donde nomean a outra persona no seu sitio, e eu preguntolle se conoce a esa persona, eu non sei, vostede que pensa que eu penso? A ver, se vostede mo aclara, non penso nada malo, e se vostede me marea a perdiz como me están mareando, por si que penso algo malo, que lle parece? A diferencia? Home, a ver, vostede non me acaba de decir que unha empresa, unha persoa que traballa na empresa... Quen toma a decisión de nomear a esa persona... Sí, certo. E quen firmo o decreto, sí, non, non. Pero mira unha cousa, de acordo, pero quen firma o decreto nomeando a esa persoa é o seu alcalde. E vostede ten que ter coñecemento, debería ter coñecemento dese decreto. Debería, se non o ten, é que nin siquiera mira os expedientes que veñen ao pleno. Unha cousa, señor Crespo, entendo, eu, bueno, tampouco lín ese decreto, ainda que, como vostede dixo, onde teño firmado, o decreto é deste pleno, eh? No, pero sí, pero entendo que ese decreto se firma que a prórroga de Mafre, que é Mafre de logo quen designa, quen é. Correcto. O sea, non designa o alcalde quen é o corredor, é Mafre. Vale. Pero eu que lle pregunto ao comparecente se coñece esa empresa, a esa persona que ven aquí, ven aquí o nome. O alcalde non ten poder para designar directamente a unha persona. Eu pregunto é a empresa quen designa, ao concelleiro que estaba de representante da empresa, que agora está outra persoa, eu pregúntolle se o coñece, simplemente eso. E se non o coñece pola empresa, se o coñece polo decreto. Mira o decreto que ven aquí, se quere paso eu. Perdón, señor Fernández, señor Crespo, unha cuestión de aclaración. É que tal como a literalidade do que vostede dixo, parece que eu firmei, o sea, que eu nombrei a quen sexa. Non. Nombra a empresa. Eu pregúntolle se a empresa que nombrou a unha persoa distinta de José Manuel Fernández, eu pregúntolle, que está aquí no decreto, e que vostede como concelleiro do goberno tiña a obligación de coñecelo, pero que nombra a empresa. Sí, pero eu pregúntolle se vostede coñece a esa persona, sí ou non. Podo decir que coñezo moita xente, o sea, da empresa para que traballe. Pero vamos a ver, José Manuel, vamos a ser serios. Vamos a ser serios. Por que quere marear a perdiz? Eu só lle pregunto se a persoa que figura neste decreto que a propuxo Mafre... Non, que está aquí. Busca aí, busquei o decreto. E xa yo digo, ahora. Non teño ningún problema. Espera, deixen ver, que eu lle teña que enseñar a vostede os decretos da alcaldía ten truco. En fin, polo que vexo non a coñece, non? É que estou dicindo... Bueno, nin ten falado con ela recentemente, nin nada. A pesar de que... Non ten falado con ela recentemente, nin nada. Con ela? Mire, como aquí hai a Lei de Protección de Datos, aí lle vai. Recoméndolle que lea os expedientes que veñen a pleno, ainda que non sea moito, algo por encima. Sí, bueno. O fácil que era decir que sí,
Pero non ve que é un compañero seu. O fácil que é dicir que sí, que non pasa nada. No, vostede quería botarlle o morto á empresa cando aquí hai un decreto onde se nomea eso. Ben, quería dicir que vostede non se entera de quen é o representante, a pesar de que hai un decreto que dice que o representante, en vez de vostede, é fulano de tal. Ten falado con esa persoa recentemente deste asunto? Con esa persona que acaba de ver? Ten falado deste asunto? Traballo na mesma... Eu só lle pregunto... Este asunto, desde o momento en que o solicito a baixa... José Manuel, xa sei que traballa. Non volvemos a falar deste asunto. O sea, que non ten falado con el deste asunto. Deste en concreto non volvín a falar para nada. Cobrou vostede ou vai cobrar algunha remuneración polo traballo desenvolvido como axente exclusivo desta póliza de responsabilidade civil ata o pasado 14 de novembro, que é a fecha do decreto, onde ven a prórroga? Quere que lle volva a repetir outra vez? Non sei como... Gustaríame que non me mareara. Que non estou mareando. Eu só lle pregunto, cobrou vostede ou vai cobrar algunha remuneración polo traballo desenvolvido como axente exclusivo desta póliza de responsabilidade civil ata o pasado 14 de novembro que se fai este decreto? Pregúntolle. Non me responde? Sí. Quere que lle responda outra vez? Eu só quero que me responda sí ou non. Ou tamén me vale non o sei. Creo que este non é o sitio onde teño que dar explicacións. Como que non é o sitio onde ten que dar explicacións? Por favor, hasta aí podíamos chegar. Como que non ten que dar explicacións? É membro dun goberno. É membro dun goberno. Perdón. Ese contrato foi antes de ser o concelleiro. Bastante antes. Pero non... Respóndame o que lle pregunto. Eu pregúntolle... Ni se me esperaba aquí. A ver, eu pregúntolle. Non sei, se cobrou vostede algunha remuneración polo traballo desenvolvido como axente exclusivo ata o pasado 14 de novembro, sí ou non? Non me responde. Ben, ímonos retrotraer un pouco máis no tempo. Hoxe en día vostede é concelleiro porque en maio do 2015 formaba parte da lista de compromiso por la LIN encabezada polo candidato Rafael Cuña. Eso é certo, non? Digo eu. Vostede iba na lista do señor Cuña no ano 15. Que quere que lle diga? No, que me preguntas tan evidentes que a min descolocan. Sí, descoloco, sí. Eu non me... Mire, a pregunta que lle fago é se lembra vostede a data da súa posesión como concelleiro desta corporación. A ver, vostede iba na lista do señor Cuña, perfecto, no ano 15. E eu pregúntolle, agora é concelleiro, e pregúntolle, lembra a data da súa toma de posesión como concelleiro desta corporación? En setembro do ano pasado. O 6 de setembro do ano pasado, non? É dicir, un par de meses antes de que vostede votase a favor da factura da póliza do seguro de responsabilidade civil. É así, non? Sí. Ben. Pero imos facer algo de memoria. Nunha xunta de goberno que iban 86 facturas. Pero, sí, iban 86 como se fueran 186, que é o mesmo. Aquí ten habido xuntas de goberno onde van 500 facturas. Que ten que ver eso? 86 como se fora, como ser os 86 non houbera que revisalas. Se foran 86 non habría que revisalas. Se non entra por urxencia, teño máis tempo para revisar. Pero se lle digo que aquí entra por urxencia casi todo, vostedes fan casi todo por urxencia na xunta de goberno, mira as actas da Comisión de Goberno, ou tampouco mira as actas da Comisión de Goberno. Mira as actas da xunta de goberno, por favor. Pero imos facer algo de memoria. Antes de entrar como concelleiro nesta corporación, en que data comenzou a súa relación profesional coa aseguradora Mafre? Antes de entrar aquí. Pero teño que dar datos aquí neste pleno da meu ámbito personal laboral cando vostede ven di que isto non é por facer... Eu só lle pregunto. Eu só lle pregunto. Non é por facer ningún escarnio, nin personal, nin profesional, creo que xa me está perxudicando bastante con algunhas das cousas. Perxudicando? A nivel personal. Pero, por favor, vamos a ver. Eu sabe o que eu que quero é explicación. Mire, eu que quero explicación de... Eu quero lle demostrar a vostede, eu que quero demostrar que vostede cometeu unha irregularidade, que vostede que cometeu vostede unha ilegalidade, que vostede se empeña en pasar de puntillas pola mesma. E vostede, eu por iso lle pregunto, por iso lle desgrano, se me houbera contestado
sí ou non. Anteriormente non lle preguntaba isto. Sabe por que lle pregunto? Porque eu sabía que me iba a contestar con... E agora necesita saber... Non, eu simplemente... Quere Eu dígolle, antes de entrar como concelleiro... Facemos unha cousa, home, saca unha vida laboral e... No, eu non quero a súa vida laboral, faltaría máis. Eu solamente lle pregunto si antes de entrar como concelleiro nesta corporación, en que data comenzou a relación profesional coa empresa? Traelle unha vida laboral cando nos deixamos e enseña. Pero non me pode decir a relación... É que non Sabe por que lle pregunto a relación profesional? Porque vostede é representante da empresa, era representante nunha póliza deste concello. Quere saber onde No, traballo real. no, perdónme, no. Eu só lle pregunto. O meu ámbito laboral, que creo que... Mire, eso non é así. Non é así. Non é así. Eso pertenece ao seu ámbito laboral, pero ten que ver ca súa labor como concelleiro. Por eso lle pregunto. Sí, porque hai incompatibilidade. Porque hai incompatibilidade, por eso lle pregunto. Pero claro. Eu dígolle, vostede tomou posesión, fagolle unha pregunta tan sinxela como, vostede tomou como posesión, e dígolle eu, antes de entrar como concelleiro nesta corporación, en que data aproximadamente comezou a súa relación profesional ca empresa Mafre? É dicir, foi de uns días, foi de moito tempo, é de moito tempo? Non quero o día exacto, quero que me conteste. Pero se ten que ver ou non, decidirei no eu, non? Permítame. Pero, dicir, pa a pregunta que eu lle estou facendo, vostede non sabe o que quero demostrar eu. Concelleiro, o 6 de setembro de 2017. A partir de aí preguntamos o que queira. Vale. Pero con anterioridade, e da miña vida personal e laboral, creo que, ostras, mire, non lle é así a cousa. Porque vostede... Podes mirar na prensa que creo que poñía que estaba no paro. Pareceme que 2015 de maio estaba no paro. Por que pregunto eu eso? Por que pregunto eu eso? Podes mirar onde queiras. Traigoche unha vida laboral a ti tamén. Vale, Juan. Eu creo que poñía na prensa que estaba no paro, non? Señor Fernández, non me quero responder. Pasa outra pregunta. Perdón. Déixame ordenar o pleno. Señores concelleiros, señor Crespo, continúe, gracias. Digo eu, non me quero responder, pasa outra pregunta. O 3 de outubro de 2016, o Concello de Lalín aproba o comenzo do procedimento para contratar a póliza de responsabilidade civil e patrimonial. Sabe vostede que tipo de procedimento se empregou para a contratación dese seguro? Pero vostede non tuvo acceso ao expediente. Eu digolle se sabe vostede, non se eu tuve un acceso ao expediente. Claro que tuve un acceso ao expediente, por eso lle pregunto. O 3 de outubro de 2016, o Concello inicia o comenzo do procedimento para contratar a póliza de responsabilidade civil e patrimonial. Eu preguntolle, sabe vostede que tipo de procedimento se empregou para contratar ese seguro? Un concurso público aberto. Concurso público aberto. Ben. Pero, independientemente deso, eu creo que vostede tuvo acceso a ese expediente. Ahora lle explico o porqué desta pregunta. Sabe vostede con que compañía tiña o Concello de Lalín contratado ese seguro nese momento e como fora o proceso de contratación anterior? A ver, nin é algo que teña que saber, nin me interesa o máis mínimo. Non lle interesa porque non lle interesa, ou porque non quere que lle interese. Mire, o anuncio para a contratación dese seguro foi publicado no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra o venres 14 de outubro de 2016, fixándose un prazo de 15 días naturais para a presentación das propostas, contados a partir do día seguinte da publicación. É dicir, ese prazo rematou o día 29 de outubro. Elaborou vostede a proposta de Mafre que finalmente resultou elixida? Pero vostede tuvo acceso ao expediente, sí. Eu pregúntolle se elaborou vostede a proposta de Mafre. Elaborou na vostede? Sabe quen se presentou a ese concurso? Eu sei, no, pero quero que mo diga vostede. Pois logo, se o sabe, non sei que pregunta me está facendo. Eu pregúntolle se elaborou vostede a proposta de Mafre para o Concello de Lalín. Pero vostede... Eu pregúntolle se vostede elaborou a proposta de Mafre para o Concello de Lalín, sí ou non, tan sinxelo como eso. Vostede tuvo acceso ao expediente, porque me faga esa pregunta, a verdade que é un pouco animada. Pero por qué? Eu só lle pregunto se vostede fixo... Hombre, a ver, se vostede é o representante da empresa, se é o contacto da empresa co Concello de Lalín...
intentando Supónse... tergiversar o que aparece no expediente. Non, eu pregúntolle se vostede... A ver, Mafre, fagolle a pregunta de outra maneira. Mafre... Non son o representante. A ver, Unha vez que ese contrato está firmado, a compañía nombra unha persona de contacto. De acordo. Son cousas totalmente distintas. E eu pregúntolle, cando Mafre se presentou a este concurso aberto, fixo unha proposta. E eu pregúntolle, esa proposta elaborouna vostede como axente de Mafre, porque podía elaborala vostede ou calquera outra. Podía elaborala calquera xente, calquera compañía, etc. Eu pregúntolle, vostede elaborou esa proposta? Vostede tuvo acceso ao expediente? Sí. Sí. Revisou o expediente? Sí, pero aí non pon quen elaborou a proposta. Non pon quen elaborou quen presenta a proposta? Sí, A a proposta presenta a empresa. E eu pregúntolle, elaborou vostede esa proposta? Xa se respondeu vostede? Non, é que non me... Sí. Eu pregúntolle se elaborou vostede esa proposta. Vostede mesmo. A ver, presúmame que cando lle fago unha pregunta, a ver, señor Fernández, se non quere que teñamos un diálogo de besugos, presúmame, mire, para evitar un diálogo de besugos, presúmame que se lle fago estas preguntas é por algo. É porque quero demostrar algo. Entón eu pregúntolle, e vostede só teme que decidirme se ou non, pregúntolle, elaborou vostede a proposta de Mafre que se resultou ganadora deste concurso? Sí ou non? Xa se contestou vostede. Ademais, É que me contestei. eso pertence á miña etapa, nin era concelleiro, nin se me esperaba, nin nada. O sea, A ver, non sei pero- que tipo de... pero se é tan sencillo como decirme sí ou ou non. colocar un ladrillo mañá que son albañil e me pregunta que por que lle metín masa do 3 ou non sei nin como se di. É similar. Non ten nada que ver. Sí. Eu pregúntolle a vostede se a proposta que presentou Mafre nesta casa elaborou vostede sí ou non. Con decir sí, se é que a fixo vostede, que non ten ningún problema. É que vostede Non vexo problema. ve problemas onde non os hai. No. Se vostede elaborou a proposta, non ten ningún problema. Xa se E se non a elaborou, tampouco ten ningún problema. Eu só lle pido que me responda sí ou non, porque senón está magochando algo. Non se dá conta que me está engañando. Quen se presentou? Mafre, e eu pregúntolle, esa proposta que presentou Mafre no Concello de Lalín, elaborou na vostede ou non? Por que non me responde? No, Porque ten algo que agochar. que agochar. Pois entón dígame si ou non. De que? Da miña profesión, que lle tiña que dar explicacións a vostede. Pero non me ten que dar explicacións, Creo mire. que xa, volvo a insistir, é o meu ámbito A ver, personal. José Manuel, eu pregúntolle se a proposta que presentou Mafre neste Concello e que resultou a gañadora do concurso, se a elaborou vostede ou non. Solo eso. Repito. Isto venlle non pola súa etapa anterior, venlle porque é concelleiro, non é por outra cousa. No, pero non se etapa nin son concelleiro, nin se me espera de que me este preguntando algo sobre o meu traballo ou... Pero non é o seu traballo, é que eu pregúntolle o seu traballo eu pregúntolle polo seu traballo en relación con a adxudicación do Concello, que esa é a diferencia, Eu non lle pregunto polo seu traballo de ámbito privado, non. Eu pregúntolle que houbo unha adxudicación por parte do Concello á empresa Mafre, vale? A empresa Mafre, houve unha adxudicación á empresa Mafre. Eu pregúntolle, esa proposta que ganou Mafre, elaborou na vostede ou non? Perdón, só un dato para que quede claro. A adxudicación á empresa Mafre que solo se presentou Mafre. Sí, claro, no, pero é que non Vale. teño ninguna dúbida. Como noutras Eu solamente- ocasións, reiteradamente, eu solo se pregunto, presentou. Non, pregunto. en outras ocasións, A ver. perdón, en outras ocasións non gobernando nós presentáronse 3 e 2 Farto tamén se presentou el solo. farto, bueno, non sei ni para que lle conteste. Eu rogaríalle que non cambiáramos de tercio. No, eu non estou Eu cambiando de pregúntolle, tercio, digo. non me quera responder polo que vexo se a proposta de Mafre elaborou vostede ou non. Non me responde. Eu pregúntolle, a min dígame si ou non. Elaborou unha... A ver, é tan sencillo como... Pero a ver, non me tore, por favor. A ver, José Manuel, se quere que teñamos un diálogo de besugos, témolo, pero entonces non xogamos no mesmo equipo. No mesmo partido. Non estamos no mesmo partido. Eu dígolle, a proposta que Mafre presentou aquí, elaborou na vostede, sí ou non? É tan sencillo como sí ou non. Non pasa nada. Se é que sí, dígame que sí, cal é o problema? Quéreme dicir que ten que ver iso co seu traballo? Non ten nada que ver. Vostede con decir, elaborou na vostede, sí ou non, xa está. Non ten nada que ver con o meu traballo. Bueno, como queira, ala vostede. É o meu ámbito privado, señor Crespo. É que de verdade... Pero vamos a ver, home, como que é o ámbito É que, seu de privado? verdade. Eu pregúntolle se elaborou vostede, en serio. eu pregúntolle se vostede elaborou a proposta que presentou aquí Mafre
Pero vamos a ver, é que é tan sencillo como se vostede di que non ten nada que ver ca empresa, que nombraron aquí representante por accidente e non ten nada que ver ca empresa, supoñemos que quen elaborou esa documentación foi a empresa, non vostede, pero vostede non mo quere decir, ala vostede. Sabe que pasa? Que ao non me responder, eu penso mal, porque senón responderíame sin ningún género de duda e sin ningún problema, pero non me responde. No anuncio da contratación publicado no BOP detállase que, leo literalmente, a documentación requerida para participar na presente licitación estará a disposición dos interesados no perfil do contratante do Concello de Lalín, así como no Departamento de Contratación do Concello de Lalín. Por que medio obtivo vostede ou a empresa esa documentación? Polo perfil do contratante? Ou... Al final vamos a ter un diálogo de seguros, como vostede di. Porque, a ver, contigo non estou falando, Pincho. Se queres facer unha pregunta, estou aquí para responder. Ten vostede algunha forma de demostrar ese trámite de solicitude de recepción de documentación, sexa un correo electrónico ou algún documento de registro de entrada ou de saída, ou non ten nada? Volvemos ao mesmo. Claro, é que se vostede me dixera Vale, entón, mira, si ou si non... Permítame a resposta anterior. Digo para non ter... Bueno, polo que vexo, como non me quere responder, supoño que non terá inconvinte en que nos consultemos no Departamento de Contratación do Concello como foi obtida. Non ten ningún inconveniente. É dicir, que se eu pido a documentación... Perdón, eu creo que... Entón, vostede estáme dicindo que eu podo pedir no Departamento de Contratación, que así o farei, do Concello de Lalín, como foi obtida e por quen foi obtida a documentación que valeu para presentarse aquí. Vostede estáme dicindo que podo, non? Pero que teño que ver aí. Bueno, eu digo que non se opón. Por lo tanto, poderán darme no Concello cando a pida. Xa lle digo eu que sí. De acordo. O sea que vostede non sabe se o que presentou aquí a empresa de responsabilidade da póliza de responsabilidade civil a fixo vostede ou a fixo outra persoa. Vostede non o sabe. Eu entendo que vostede non soubera que a fixo outra persoa, pero se a fixo vostede sabería. Mire, para empezar, vexo que... Non me quere responder. Non me quere responder porque ten algo que agochar. Non me quere responder porque ten algo que agochar. Eu non dou entendido porque non me responde si ou non. Se é unha cousa tan sencilla, dígolle, se esa documentación elaborou vostede ou non, punto, na máis. Só lle pide a vostede, non me di nin que sí nin que non. Pois dígame, non quero responder. O que teño claro é que vostede descoñece o procedimento interno das empresas como calquer cidadano. A ver, é normal que eu descoñeza, pero o que non é normal é que eu lle pregunto a vostede... Digo, é normal, non estou criticando por eso, porque é perfectamente comprensible que pois as empresas teñan un certo os trámites a seguir que dentro da empresa, non para calquera. A ver, José Manuel, que vostede se negue a responderme, deixeme facer a pregunta, que vostede se nega a responderme, a ver, que vostede se nega a responderme si ou non, se elaborou ou non a documentación que se presentou aquí, non me diga que non é para desconfiar. Porque vostede négase. Eu pregúntolle se elaborou, se sí ou se non. E vostede non me di nada. E quere que non desconfíe. Oye, mire, eu non son tan ingenuo como para eso. Mire, a apertura das ofertas realizada o quinto día posterior ao remate do prazo de presentación das ofertas, é dicir, o 3 de novembro de 2016, se non me equivoco, máis ou menos, pero creo que xusto ese día, revelou que só unha compañía que era Mafre, como ben dixo o alcalde, presentara a oferta nese procedimento, certo? Tampouco sabe eso. Solo se presentou Mafre a ese concurso, certo? Pregúntolle. Non o sabe. De verdade, non sei a onde... Eso consta no expediente. Dixenlle ao primeiro da comparecencia que se me responda a verdad non ten nada que temer. A ver. Dixenlle que se me responda a verdad non ten nada... Mire, pense unha cousa, pense que se eu lle pregunto... Mire, pense unha cousa... A ver, José Manuel, céntrese. Pense unha cousa. Pense que se lle pregunto algo, é por algo.
E, mira unha cousa, eu non teño só a documentación que me deron vostedes, teño outra documentación, Había maiores. solo... Eu teño outra documentación, por eso lle pregunto eso. Por que cree que lle pregunto eso? Había solo eso. Pa torealo, non. Eu pregúntolle por que hai algo máis. Por eso, e vostede non me responde. Entón, sabe que está facendo? Estáme certificando que hai algo que agochar. Había solo esa documentación. Hai esa documentación. A ver. Hai... Preséntase. Vostede non sabe Esa que... información tuvo acceso a ela... Vamos, Claro. xa fai tempo. Pero eu pregunto se vostede o sabe. Non se eu tuve acceso. Claro que tuve acceso. Eu preguntolle, vostede sabía que a única empresa que se presentara para ese concurso era Mafre? Sabía? Eu só lle pregunto se o sabía ou non. O sea, ese concurso, ábrese un concurso aberto, non? Preséntese só unha empresa, que é Mafre, que é a empresa para que usted traballa. Eu pregúntolle algo tan sencillo como, vostede sabía que era a única oferta? Eu, neste momento, non sei se non estou na mesa de contratación, como vou saber. Non lle pregunto por parte do Concello, preguntolle por parte da compañía. Vostede, como representante da compañía, vostede sabía que Mafre só era a única oferta Eu non nese... formo parte do proceso de contratación dese contrato, valga a redundancia. O sea, non estou presente aí, eu non sei nin... Mire, no prego... Cando se abren as fichas, eu non asisto a eso. Non, eu pregúntolle, antes de abrir as plicas, Pero precisamente. como vou saber eu cantas empresas se presentan? O sea, que vostede non sabía que Mafre era a única empresa que se presentara, porque na empresa na que usted traballa non lle din nada. Pregunto. A empresa que despois nombra a vostede representante no Concello non lle di nada a vostede de que é a única oferta. Pero cando se abren... Antes de abrir, ao ser unha empresa sola, antes de abrir as plicas, antes de abrir a única plica que había, a miña pregunta é, antes de abrir a única plica que había, que era de Mafre, vostede non sabía que esa era a única oferta que había? A ver, eu, se traballo nunha empresa, sei se vai facer unha obra ou non, pero non sei cantas empresas van ir facer esa obra. Evidentemente terei que saber algo da miña empresa, algo. Pero non todo porque... Agora ten que saber algo da súa empresa, que anda hai un momento dixo que non se enteraba nada do que se cocía na súa empresa. A ver, non o sabía, nunha palabra, estáme dicindo que vostede non sabía que era a única oferta de Mafre, non? Estamos dicindo. É o que estou entendendo eu. Por que eu teño que saber? Non o sabía. Non o sabía entón. Vale. No prego de cláusulas administrativas establecese que entre as obrigas do contratista estaba, e leo textualmente, a obrigas do contratista, leo textualmente, designar unha corredoría ou axencia de seguros a cal realizará os servizos de asesoramento, mediación e asistencia técnica especializada ao Concello de Lalín para a cobertura e xestión dos diferentes seguros ao obxecto do presente contrato. É dicir, designar unha corredoría ou axencia de seguros. É o que pon as bases, as cláusulas administrativas polas que se rexeu ese concurso. Segundo a información proporcionada polo Concello, a que nos proporcionaron a nós, ao Grupo Municipal noso, o 11 de novembro de 2016, a compañía aseguradora Mafre, a través de María Montserrat Seoane Vázquez, que é a documentación esa que vostede, que eu liñe, que vostede leu, designo a vostede como persoa de contacto para realizar, leo textualmente, los servicios, o que ya que lín antes, os servicios de asesoramento, tal. Leo. Tendo en conta que ata ese momento vostede non foi quen de probar. Perdón, só unha cousa, porque non está lendo... Está lendo... Non, déxeme rematar a pregunta, que non rematei a pregunta, non vou por aí, non vou por onde vostede pensa. Digo eu. Non sabe por onde vou eu. Digo eu. Por eso, pero déxame acabar a pregunta e depois respóndame. Deixa rematar. Dice, os servizos de asesoramento, etcétera, a xestión dos diferentes obxectos do presente contrato cae en vostede. Tendo en conta. Non, pero, perdón, porque non está dicindo o que realmente pon aquí. A persoa comisionada pola empresa Mafre. Non. Representan tanto o Concello e vostede. O pinte como o pinte. Podemos ler ou... Pero xa lemos antes, que quere volver a ler o mesmo? Mire. Eu creo que neso estamos de acordo, é dicir... A oficina de Mafre en Lalín, cita en calle A Ponte número 72, a realizar os servicios de asesoramiento,
mediación, asistencia técnica especializada ao Concello de Lalín para a cobertura e xestión dos diferentes seguros do presente contrato. Correcto. Entendeu? E a continuación pon, siga lendo. A persona de contacto Sí, é vostede. son eu. E eu preguntei se cobrara unha comisión por ese contacto, e vostede non me respondeu. Ao final empeza a darlle voltas. No, pero é que vostede non me respondeu ás cousas esenciales. Non me respondeu ás cousas esenciales. Ao final, Home, pois sí que ten que ver, vaya si ten que ver. Como que non ten que ver? Mire, eu dígolle... porque xa non leo esa parte, porque a obviou. Pero, por Designan favor, pero a como oficina, MAFRE, citan la lista, tal. a persona de contacto é E a vostede. persona de contacto... Que sei ler, e a vostede tamén. Mire, Sí, pero- tendo en conta que hasta este momento vostede non foi quen de probar, mas ben o contrario, a autoría da proposta. É dicir, vostede non probou para nada, porque se negou a responder, que a autoría da proposta de Mafre ao Concello de Lalín, vostede non foi quen de probar que a fixera vostede. Non me respondeu. Eu preguntei quen había feito esa proposta. Se había feito vostede ou non. Vostede non me respondeu. Nin sí, nin non, nin todo o contrario. E eu preguntolle agora, tendo, eu agora pregúntolle, pero, déxeme acabar a pregunta, e despois, déxeme, Unha cousa, perdón. a ver, Non se equivoca. a ver, escoíteme, tendo en conta, a ver, tendo en conta, A que fai a proposta. vale, Vale. mire, déxeme, Creo que con eso responde non, para a súa nada, pregunta. non, é que non a fixen, tendo en conta, Anterior. tendo en conta, Señor Fernández, que deixe ata, preguntar. tendo en conta que hasta este momento vostede non foi quen de probar a autoría da proposta, Acabo de responder. como explica vostede que fose designado pola compañía como axente exclusivo deste contrato? Acabo de responder de fai un minuto. Vale. A ver, vostede non demostrou, vostede non me demostrou que vostede fixera a proposta. Entón, como explica vostede que a compañía, se vostede non fixa a proposta, delegue en vostede? Acabo de responder de fai un minuto. Se non quere oír outra cousa, pero acabo de responder. Pero eu acabo de preguntarlle que non me deixou facerlle a pregunta, porque me interrompou polo medio. A pregunta miña é, tendo en conta que non foi quen de demostrar que usted é o autor Pero, a ver, da presentación. de respostar a esa... Non, pero, mire, tendo en conta que vostede dixo que se imagina que a empresa. Dixe que se imagina que a empresa. A ver, Todas as propostas as fan as empresas. a ver, Non sei se o sabe ou... si, Sí, eu sei máis da conta, o Gallán non se opera tanto neste caso. Está moi ben Mire, informado, moi ben asesorado. por suposto, Moi ben. presumo de que, a diferencia de vostede, lee os papeles. A diferencia de vostede, que vexo que non lee nada, lee os papeles. Mire, como explica que se vostede non elaborou a proposta, porque está claro que non elaborou, fose designado pola empresa, Está claro. A ver. porque preguntei e díxome que non. Díxome que non sabía. Preguntei, a ver, pero vostede quéreme facer Non pago. di que sí, Vale. A ver, non diga que non. É que agora, como veu que o pillei nas berzas, por eso agora quere recapacitar e dicir que se imagina que a empresa. Eu pregunteille, por activa e por pasiva, 20 veces non, 30 veces, vostede, a proposta que fixo Mafre para presentar ao Concello, elaborou na vostede ou non? Non me respondeu nada. E agora pregúntolle, se vostede non a elaborou, como explica que a empresa non varará a vostede representante? Ten algunha explicación para eso? Por ciencia infusa? Pois teria que preguntar á empresa. Terá que lle preguntar á empresa. Digo eu. Por eso lle preguntaba eu antes que canto tempo levaba vostede vinculado á empresa nesa data. Perdón. Por que pensa que lle preguntaba eu canto tempo levaba vinculado á empresa nesa data? Perdón. Porque usted non era concelleiro, pero usted había ido nunha lista. Mire, usted nese momento non era concelleiro, pero había ido nunha lista. Por eso eu lle preguntaba canto tempo levaba vostede traballando con Mafre. Por eso era a pregunta. Déxeme falar a mí, por favor. Sí, respóndame. Como explica que a empresa non varara a vostede representante sin haber traballado nada nesa proposta? Voulle ler unha cousa. Modelo de proposición. Doña tal, con domicilio en actuando en representación de Mafre España, Compañía de Seguros tal, con CIF tal, con domicilio en tal, toma parte no procedimento aberto para a contratación da póliza de responsabilidade civil e patronal do Concello de Lalín e a cuxos efectos fai constar. Creo que con isto respondelle claramente, verdade? Non me responde absolutamente nada. E máis, aínda realmente é
máis enterramento para vostede, porque se antes non o tiña claro, agora teño menos claro. Mire, eu preguntei se vostede elaborara a proposta. Eu preguntei se vostede elaborara a proposta, si ou non, non me respondeu. Eu preguntei se non lle extraña que sin elaborar a proposta, porque vostede non defendeu que elaborara a proposta. Se vostede non elabora a proposta, como nombran a vostede representante ante o Concello de Lalín? Tampouco me respondeu. E eu agora, encima, eu preguntei e non me respondeu canto tempo levaba vostede na empresa. Non me respondeu canto tempo levaba vostede na empresa, pero máis ou menos polos datos que temos e sei o tempo que levaba na empresa, e digo eu, non considera que levando tan pouco tempo na compañía daquelas, o servicio que vostede podía presentar correspondíase coa exigencia contractual desa asistencia que tiña que facer ao Concello de Lalín? Vostede considera que levando como levaba tan pouco tempo na empresa daquelas, porque recordoulle Juan José Cruz de que antes non estaba aí, e digo eu, se levaba tan pouco tempo na empresa, eu pregúntolle, non lle extraña que a empresa nomeara a vostede o representante dunha póliza entre comillas importante? Non lle extraña? A vostede parecelle normal? Pregunto. Que lle conteste? Sí. Como quere que lle conteste? Porque se non lle extraña, é perfectamente normal que a empresa a un, entre comillas, persona que leva moi pouco tempo traballando na empresa, o nombre a xente dunha póliza importante. Non lle extraña. é que non vexo cal é... Non entendo nin moi ben a pregunta porque ou me está chamando non sei o que... No. Ou... Ao contrario, é que cando un entra nunha empresa, primeiro o que ten é que formarse para levar un tempo traballando para que cando hai unha póliza importante, o normal é que lle dean a xente que ten unha experiencia nutrida, que non era o caso seu. Non lle extraña, o sea, parecelle normal. Eso quere decir que parecelle normal. Está chamando algo que non No, quere por favor, home, por favor. Eu non insulto nin estou chamando nada. Eu simplemente o único que quero é algo tan sinxelo como que me diga a verdade, porque non me está dicindo a verdade, está me ocultando cando lle pregunto se elaborou vostede unha documentación, non me sabe dicir nin que sí nin que non. Algo tan sinxelo como eso, por favor, sexamos serios. Mire, vou a responder con claridade. Está pondo en duda parte do meu traballo personal. En absoluto. Sí, sí. En absoluto. Eu preguntei canto tempo levaba na empresa e non mo respostou. Por qué? Sabe por qué? Porque... me levaba formando, verdad? Tampouco. Pero podo mo dicir vostede. Pero eu preguntei unhas cousas importantes que vostede non me respondeu. Preguntei se vostede elaborara a proposta. Mire, para elaborar unha proposta, hai que ter unha serie de conocementos importantes e para ganar un concurso hai que facelos. Entón, non sei se o sabe. entón vostede non elaborou. Non elaborou. Non o fai ningún mediador? Non. E se eu lle seguro que sí? Pois ainda que xogamos unha mariscal. Non, eu non xogo con vostede nada. Eu aquí o único que quero que me diga é a verdade. Aquí non estamos para xogar nada. Estas cousas soñe moi serias. Non son temas de broma. Eu dígolle que non me parece normal que a empresa a unha persoa que non elaborou a proposta a nombre mediadora. Non me parece normal. Non a... Ningún mediador, repito. Vostede debería sabelo, No, vostede... En este caso debería saber quen elaborou, verdad? Debería sabelo. Non, sabe vostede... O sea, vostede nombra un representante dunha póliza que vostede non fixo traballo, é dicir, vostede, mire, houbo quen quentou o forno, e vostede enfornou gratis, e recolleu o froito. Iso parecelle normal? A mí non me parece moi normal, pero polo que vexo a vostede, sí. É dicir, alguén fixo traballo en Mafre, alguén fixo traballo en Mafre, e despois resulta que vostede é o beneficiario dese traballo que alguén fixo en Mafre. Bueno, se a usted lle parece normal, a min non. É dicir, nesa data, cando a vostede o nombrara un mediador, mire, nesa data, cando a vostede o nombrara un mediador... Se falamos os dous a vez, non nos entendemos. Eu, perdone que tal, pero a veces tamén me gusta decir, ou explicar alguna cousa. Descoñece, como é ben normal e como xa lle dixen antes, os procedimentos que ten calquer empresa interna. Entón, que poña en dúda cousas... Eu non poño en dúda en nada, pregunto. Non, está poñendo en dúda. Porque vostede non me responde. Claro que o poño en dúda, porque vostede non me responde, nin si, nin todo o contrario. Unha que xa non sei nin por que lle fala do meu ámbito laboral. Pero eu non quero o seu ámbito laboral para nada. Non, que va, non. As preguntas son dirixidas a miña
parte como político... Mira, voulle ao concreto. Nesa data, cando a empresa o nomea vostede representante ante o Concello, tiña vostede como axente de seguros oficina propia ou persoal técnico ao seu cargo? Tiño? Non. Ou sí? Eu son autónomo. Vale, pero non tiña oficina propia. Pero aquí a min non leo vostede antes... Non considera... Non leo vostede o que pon... Mire, a pregunta fago agora. A pregunta fago agora. Non considera cando menos estrano... A ver, sí, mire, non considera cando menos estrano que habendo 3 oficinas desa compañía aseguradora en Lalín, fose 3. Onde están as 3? Pois mire, unha na calle B, outra na calle Luis González Taboada e outra na calle Puente. Son as 3 que hai. Unha é de Mafre e outras... Designa a la oficina de Mafre en Lalín, cita en calle Puente. A ver, a min respóndame, se non considera... A min respóndame se quere responderme. Se non considera cando menos estrano que habendo 3 oficinas desa compañía aseguradora en Lalín fose designado axente exclusivo vostede con escasa experiencia, porque non levaba tempo, non porque sea usted incapaz, en absoluto, porque non levaba tempo, con escasos recursos, porque era vostede solo, e a todo agora non pudo probar aquí que era o autor da proposta, que era o que quería eu demostrar. Non lle extraña a vostede que 3 oficinas con persoal cualificado Oficina Mafre en Lalín, podían ser... cita en calle Puente. É unha das 3 que dixo vostede. A ver, Pregunto. respóndame. Sí, é unha das 3. Pero non nomearon a oficina... Pero non nomearon a oficina da calle Puente... A ver, pero creo que está aquí, ben claro. Mire, A ver, unha cousa solo. Que forma parte do perdón, expediente. non, pero unha cousa solo. Son as 12, levamos hora e media larga con este tema. Eu prego facemos a parada e volvemos ás 12:30, non? Non, quedamos de tempo para moito máis, digo. Non, eu agora pouco teño. Vostede antes pediu que se termine o seu pero falta punto. 5 minutos. En 5 minutos non termino, porque se este señor me houbera respondido ao caso estaba terminado. Mire, se me houbera dito solo 3 preguntas, se ou non estaba acabada a comparecencia, vai boa. Pero é que se empeñou en facer un tirabuzón. Eu doulle 10 minutos, parecelle correcto? Non, porque son menos 5. Vamos ao acto e continuamos. Entón, perdón, para concretar, estamos aquí en punto, por favor, ás 12:25. Ás 12? 25. En punto, por favor. Vale.